Comeza no Instituto de Boiro unha nova edición do Mentor Creativo que pretenda chegar proxectos e experiencias persoais de xente nova do municipio e que ten como finalidade de dar a coñecer a mocidade con talento e habilidades. O Concello de Boiro, a través da Oficina Municipal de Información a Xuventude, leva a cabo un ano máis un programa de Mentor Creativo que pretende chegar proxectos e experiencias persoais de xente nova do municipio e que ten como finalidade dar a coñecer a mocidade con talento e habilidades. A primeira das sesións comezou onte no IES Praia Barraña e seguirá nos demais centros de educación secundaria do municipio. Os alumnos de bacharelato do Instituto Praia Barraña asistiron hoxe a unha charla de Alba Carreño sobre o seu labor en Mobalco, unha empresa dedicada a fabricación de mobiliario de cociñas de deseño. Nesta experiencia, os alumnos aprenderon sobre a creación de empresa e cale a labor que fan con intención de inspirar aos alumnos. O Concello conta cun gran potencial creativo e emprendedor e con xente nova que grazas a este proxecto achega as súas experiencias aos estudantes, persoas que crearon empresas locais como la 12 Moai, a Fiestra, Diana e un Locker, Ser Arte ou agora Café Literario e Tribus e que mostran aos alumnos o seu potencial. Este proxecto é un proxecto da Consellería de Cultura do Concello de Boiro e conta co financiamento da Dirección Xeral de Xuventude, sendo unha das actividades do proxecto República Creativa. A primeira das sesións foi onte, pero haberá outro mércores ás nove da mañá na que Sara Ollero falará do proxecto creativo Daría Lub. E para finalizar, o Benres 17 de Xaneiro, a deseñadora Mónica Vigo achegará a súa experiencia no Instituto da Cachada.